Pois máis de 2 millóns de seguidores suma en TikTok unha pequena mercería da Coruña, unha cifra, David, extraordinaria. Unha cifra que é extraordinaria, Antía, porque a coloca como a cuarta empresa galega con máis presenza nesta rede social. Un éxito viral do comercio de barrio. Repetimos, va. Acompáñame a buscar un botón. As redes sociais son unha parte máis da rutina laboral na Crisálida, un lugar cunha forza evocadora inmensa, tecida entre miles de botóns e fíos atesourados nun almacén no que Ramón, o propietario actual, aínda topa de cando en vez pequenas xoias en bellas caixas de cartón. Máis de 2 millóns de persoas entran neste pequeno mundo a través de TikTok. Quiero enseñaros los nuevos alfileteros que han llegado, que siempre parecen dulces o cosas así. Para mí, todo o que sucede na tenda é contido. Si ven un can, si se me cae unha caixa de alfinetes, si ven a visitarme alguén, ou atopo unha caixa que tiña olvidada por aí. La Crisálida é a cuarta empresa galega con maior presenza na rede social chinesa, por diante únicamente as grandes marcas de Inditex e o Celta. David contra Goliat. Qué botón más impresionante y bonito. Que non lo iba a dicir a nós que unha mercería de barrio, un pequeno comercio como a nós, podía estar nesas cifras e nese ranking, ¿no?, de empresas galegas. Un éxito que utiliza para reivindicar o valor do comercio tradicional, ese que está en perigo de extinción. La Crisálida vende a máis de 30 países e recibe no seu local do centro da Coruña clientela de todo o mundo. Somos un nodo turístico agora na cidade. Vamos, é curioso dicilo, pero ven moitísima xente de fora. Pois a semana pasada xuntouse aquí unha persoa de Tampa, de Estados Unidos, unha mexicana e un rapaz argentino que viña a comprarlle a súa muller. E todos estaban de paso na cidade. Xente de paso e clientes de toda a vida encóntranse nesta pequena mercería viral especializada en labores.